A Marea de Noia ve con bos ollos o novo plan de transporte de Galicia, pero aínda así consideran que debe mellorarse ou presentar importantes deficiencias no que se refire á mobilidade interior do municipio, e non se axusta ás necesidades dos noieses. Unhas boas conexións de transporte público o que permiten é que se valeiren, en certo sentido, e a xente deixe de utilizar o transporte privado en beneficio do transporte público, que entendemos que é moito máis beneficioso e ademais permite pois, que haxa máis prazas de aparcamento ou non ter que vir a Noia directamente no seu vehículo privado. Un exemplo é que hai varias líneas que tamén están sen informar e a xente, moita da xente non sabe que, por exemplo, se pode conectar todo o que é o núcleo da Barquiño, o núcleo de Barro, o núcleo de Santa Cristina, o núcleo de Boa ou o núcleo da Rasa, están conectados con transporte público. Sin embargo, non se publicita, nin a xente sabe que existe ese transporte público ao centro. Aínda así, a Marea decidiu presentar varias alegacións ao dito plan, de cara a mellorar a actual situación. Para a formación, algúns dos usos máis importantes do transporte público son para acudir ao centro de saúde, o que só chegará a unha liña de autobús, e para realizar as compras, pero tampouco hai ningunha parada prevista na praza de abastos. Nós entendemos que as liñas deberían pasar obrigatoriamente ter unha parada no centro de saúde, outra na praza de abastos, posto que sería a parada que levaría a xente o que é o núcleo comercial da vila, e tamén entendemos que deberían estar sobre todo orientados ás saídas do bacharelato nos centros educativos.